Hai persoas que interpretan historias e hai persoas que as viven, as observan, as gardan na memoria e, co paso do tempo, acaban transformándoas en arte. A nosa convidada de hoxe medrou entre as paisaxes e os silencios do rural galego, nun lugar onde as raíces non son unha metáfora, senón unha forma de entender a vida. Quizáis por iso a memoria, a identidade e as emocións máis humanas aparecen unha e outra vez en todo o que crea. Hoxe, sentamos a conversar sobre arte, interpretación, memoria, raíces, familia e vida. Con interpretacións en Pazo de Familia, Élite, Auga Seca ou Saudade de ti, hoxe en LCD Podcast, a actriz Carmen Méndez. Hola Carmen, estou encantado de terte con nós nunha nova episodio de LCD Podcast. Eu tamén estou encantada de estar aquí, grazas por convidarme. É que chega o verán e como vos lucenses sempre hai ese viaxe ás raíces, hai ese viaxe a casa familiar. Neste caso, ti eres de Neira de Rei e gustaríame que nos falaras acerca deses viaxes, non? Como son eses viaxes de volta á casa? Pois a verdade é que son moi especiais, porque é verdade que hai algo de voltar a casa, de voltar á raíz, o lugar onde naciches, onde te criaches, e os primeiros anos de vida son moi importantes para conformar o que despois vai ser a túa vida, non? E a verdade é que ademais vivo nunha aldea moi pequeniña, que é San Miguel de Neira de Rei, como ben ti dicías, na zona dos Ancares, todo verde, rodeado de árbores, hai unha autovía cerca, pero é unha casa que as casas do redor xa non teñen xente, entón está como un pouco aislada aí, levantada, e sempre é bonito volver, porque é volverte a encontrar un pouquiño co que realmente es, non? Ese entorno rural, como influeu na túa sensibilidade artística? Eu penso que é super importante o entorno no que nacemos e nos criamos para despois a sensibilidade que podes ter co arte. Eu recordo, ademais faime moita gracia cos meus amigos, non? Que claro, eu vivín nun lugar onde os primeiros anos eu non tiña nin televisión, porque estaba a casa rodeada de árbores, entón non chegaba o sinal da tele. Entón, eu vivía rodeada de animais, porque na miña casa había vacas, había ranchos ou cochos, galiñas, cans, gatos, coellos. Entón, eu vivín rodeada de animais, traballando na terra, porque a miña familia dedicábase á agricultura, e sen todos esos estímulos non que hai hoxe de tele e tal. Entón, claro, eso conforma tamén unha maneira, non, de relacionarte coa natureza, de relacionarte contigo. Despois sí que xa veu a tele, pero en branco e negro tiñamos unha tele super pequeniña, que chegaba fatal o sinal, entón non adicaba moito tempo a iso. Entón, claro, as vivencias que eu teño están moi vinculadas ao eso, pois a dar paseos polo monte, a ir coas vacas, e a estar cos veciños e cas veciñas xogando, non? Que antes pues, quedábamos moito para xogar. É menos vinculada ao mundo, por exemplo, da tecnoloxía ou da tele. E segue quedando algo na Carme que temos hoxe en día? Sigue quedando esas porcións da nenez todavía? Sigues te recoñecendo con aquela nena que visitaba a súa aldea? Sí, claro, por suposto. Aparte, creo que é moi importante estar en contacto coa nosa nena, non? Porque a nosa nena sigue aí, de algunha maneira, síguenos habitando, non? E seguir en contacto con ela creo que é importante. E por suposto que teño moitas cousas desa nena que estaba ali xogando e que, bueno, miña nai decía que era moi traste, que era super vital e super activa. Eso, por exemplo, sigo sendo. Tamén que era unha nena como alegre, como optimista, non? Entón, hai algo desa nena, desa autenticidade desa nena que é importante e que quero seguir mantendo, por suposto. Logo, le fuche polo camiño da enxeñería, sí. Tamén te dedicache en algún momento a tocar o violín. Sí. E como dedicache ao arte, non? Como descubriche
que teñas que entrar nestes mundos? Pois mira, eu dende nena, dende que facía cousas aí en San Miguel, había algo como que xa tiña como algunha como motivación ou algo a nivel artístico, porque eu recordo que por exemplo, collía o xornal lía, entón poñíame a ler como se fora presentadora do telexornal, ¿no? Así. Ou despois cando xa chegou a tele e vi algunha peli, despois imitaba secuencias. Recordo cando xa na adolescencia había MacGyver, non sei se recordas. Sí, claro que sí. Eu era super fan de MacGyver. Eu era un fijo de MacGyver. Era na valliña vermella. Que era máxica. Sí. Entón, eu despois imitaba con meu irmán ali polo monte a MacGyver, sabes? Era como, había algo aí. E despois xa no colexio, no instituto, xa fixen teatro. Cando estudaba enxeñería química, que eu estudiei primeiro aquí en Lugo, unha enxeñería técnica industrial, química industrial, e despois fun a Madrid facer enxeñería química, xa estaba no grupo de teatro universitario tamén. Entón, de alguna maneira, sempre estaba aí rondando, pero é verdade que non me plantexei no instituto estudar interpretación, non sabía, eu creo que nin que existía esa posibilidade, non? Entón é como, vale, es boa nos estudos, era como, es boa, tes que facer algo como que teña saída, non o típico que nos dicían. E cal foi o momento clave no que dixeche, quero me dedicar a isto? Pois mira, despois de estudar a enxeñería, eu fui a clases de interpretación xa en Madrid e estiven compaxinando tempo, facía curtas, facía teatro, e houve un momento no que me daba a sensación de que se non me dedicaba ao 100% a isto, non tiña sentido. É dicir, que isto a medias non valía. Entón foi un momento no que na crisis do 2009 co que había eres de empresas e tal, aí vin unha oportunidade de volver aquí porque quería tamén traballar na miña lingua, empezar aquí como a forxarme a carreira. Entón quería volver e intentalo en serio. Entón foi aí nese impasse un pouco de crise e tal, cando dixen, eu teño que intentalo porque senón vai me quedar sempre esa espiña, non? E foi complicado ese inicio ou foi rodado? Pois, mira, o que fixen foi, eu tiña como 2 anos de paro, ¿no? Que de todo traballado na empresa en Madrid. Entón, apunteime a todos os cursos de interpretación que podía para aprender, para seguir formándome, apuntábame a todos os castings, e xurdiu Pazo de Familia, que foi o meu primeiro personaxe fixo nunha serie. Sí. Entón, digamos que non foi fácil, non foi chegar e dicir ala tal, pero tamén tiven a sorte de entrar nunha serie que funcionou, que estivo 4 anos en antena con éxito da audiencia. Entón, claro, eso tamén foi unha sorte que ese fora o meu primeiro personaxe así un pouco relevante, sabes? Falando de Pazo de Familia, a min gustaríame que nos contaras como foi o éxito, non? Porque foi o teu primer contacto cunha resposta moi boa da audiencia, e foi cando Carmen empezou a sair, digamos, un poquinho hacia a fama. Como manexache isto? Pois con moita naturalidade, porque realmente é verdade que Pazo sí que había moita xente, entón cando te recoñecen, pois sempre che falan, saudante, piden unha foto, comentanche cousas da serie, que era moi divertido. Entón, eu ao principio non me daba conta. Recordo a primeira vez que me recoñeceron nun restaurante que foi en Coruña, que estaba comendo con meu irmán, e dime meu irmán, os desa mesa recoñeceronte. Eu non estaba pendente diso, pero é moi bonito porque realmente todo o que facemos é para a xente. E grazas a ela seguimos facendo cousas, porque consumen series, porque van ao cine. Entón, eu estou sempre moi agradecida de cando a xente me ven comentar cousas, e aparte é moi divertido, porque comentanche cousas da serie, en plan, eres malísima, ou eres moi retorcida, ou non entendo porque non se vai contigo, me prefire a outra, non sei que. Tamén me din, pareces máis nova en persoa que na serie, cousas así, ou es máis guapa, eu, bueno, grazas. Entón, nada, moi, sempre, normalmente, a maioría das persoas que se achegan é sempre como moi divertido, e eu levo con total naturalidade. E que ensinanza poideche sacar desa primeira experiencia exitosa? Bueno, a primeira foi que ben que fora valente e que decidira apostar, non, pola interpretación. A aposta foi fortísima. Porque foi moi forte. Eu teño unha amiga miña que tamén era enxeñeira, non, que traballábamos xuntas en Madrid, e dicíame, tes que escribir un libro porque en plan, porque a min íbame ben como enxeñeira, non é dicir, non tes traballo, non sabes que facer e buscas, non, é como vaiche ben, pero dis, pero que eu
síntome actriz e quero non intentalo en serio e quero apostar por iso. Entón, claro, Pazo de familia un pouco, o facer ese personaxe, estar nesa serie, foi un pouco a confirmación de que ben, non, porque realmente isto é o que me enche, o que me fai disfrutar, e ao final nesta vida traballar do que realmente che gusta, non, e disfrutas é un regalo. Entón, esa foi a maior, digamos, ensinanza, non, de dicir que ben que fixen o que tiña que facer. E despois, bueno, toda a riqueza, non, toda a primeira aprendizaxe dun primeiro personaxe fixo, traballando con compañeros que xa levaban moita máis trayectoria. Bueno, foi día a día vas medrando como actriz e tamén como persoa, non? É algo, unha experiencia moi moi potente. Logo de Pazo de familia, desta magnífica experiencia, chegou o momento de dar novos pasos, non? Tiveche algunha produción moi importante a nivel cinematográfico e gustaríame que nos contaras si notache ese escalón entre o mundo das series e o mundo do cine, ou máis ou menos levábanse igualmente ben. Penso que hoxe en día a verdade é que hai veces que esa liña está un pouco máis difuminada, non? Porque hai series agora como moi potentes a nivel de presuposto, non? E moi... Pero o cine para min ten algo moi especial. Entón, hai algo nas series, non sei, como máis de produción, quizás máis rapidez, hai algo no cine máis de que ti coñeces o personaxe e a historia xa global, non dende un inicio. Entón, digamos que hai algo como máis profundo na creación para min do personaxe, ou máis interno, quizáis. E despois, claro, para min o cine é maxia, non? Entón, a min gústame moito cine, gústame moito ir ao cine, entón pareceme como si algo, non sei como explicalo, creo que máis máxico, máis... A min conéctame máis, chégame máis, non? Quizáis, aínda que hai agora, xa che digo que se fan series como tamén moi potentes. É verdade que eu traballei en series que non teñen moito presuposto aquí en Galicia, claro, non é o mesmo que outras series, e cando fun por exemplo, a series máis a nivel nacional, pois sí que tamén a maneira de gravar as semellase máis un pouco máis xa máis a cine, pero hai algo diferente cando estás facendo unha película. E que foi para ti participar en proxectos moi potentes a nivel internacional? Creo recordar Elite, sí. Asteroid City. Como foi esa experiencia? Bueno, de Asteroid City foi moi bonita, porque a min xa me gustame moito Wes Anderson, o director. Entón, cando surxiu a oportunidade de ir rodar 3 días, non, a esa película, foi moi potente ver, claro, unha película con uns presupostos abismais comparado con, por exemplo, un cine máis autoral que se pode facer aquí en Galicia ou incluso en España, non? Claro, o presuposto desa peli era inmenso. E despois, claro, ter de compañeiros a actores e actrices que ti vías en películas, tiñalos ao lado traballando ali. Entón, ver como traballaba Edward Norton ou Scarlett Johansson, Bryan Cranston, quen máis estaba, bueno, había moitos. Entón, claro, era como moi máxico. E ver tamén como dirixía, non? El, o silencio do set. Foi unha experiencia moi bonita. E disfrutei moitísimo, claro, imagínate, estar ali. Era un soño. Como isto só pasa unha vez na vida, hai que disfrutalo. Sí. E cal foi o papel que te marcou máis especialmente de todo estes? Pois mira, acabo de rodar unha película agora en Santiago, Outono, que é a ópera prima de Giselle Llano, que é unha directora que estamos falando de series cine, non? Ela dirixiu, leva dende os 20 algo de anos dirixindo series, e a súa primeira peli, non? Entón, aínda estou casi volvendo á terra despois disto, porque foi unha viaxe moi potente, pero diría que este personaxe, Soledad, que é o nome, vai ser o que máis... Xa sinto que é o que máis me marcou, aínda que está recente e aínda non sei que pouso vai ter, non? Pero foi unha viaxe brutal, aprendí moitísimo de min, aprendí moitísimo con ela e reveloume, claro, cando estaba facendo isto, como, é que o que quero facer é cine. Isto é o que quero facer todos os días. Entón, claro, cada vez que me pasan estas cousas recordo que ben fixen, non? Cando fai anos decidín apostar por isto, porque que gana xa de poder velo con
como falas tan emocionada deste novo paso na tua carreira. É que ademais esta película é moi potente, a historia creo que é unha historia que hai que contar, e creo que vai chegar, e oxalá non que chega moita xente, que se comparta, e que nada, en teoría o ano que ven estará nos cines, así que pois noraboa, estamos moi contentos de que de ter esta primicia que poderemos disfrutar dentro de poucos meses. Moi ben, vamos a falar doutra das tuas facetas, como foi a da dirección. Moita xente recorda ese Mestre Mateo do ano 25 por esa cortometraxe Pura, que foi unha cortometraxe que versou acerca da vida de tua nai e de tua avoa. E gustaríanos saber cal foi a orixe, non? Cal foi a xénese deste maravilloso cortometraxe? Vale. Pois eu, que vivín aí en Neira de Rei aos 18 anos, cando me fun, non? Había algo que me ocurriu durante moitos anos, e que eu cando volvía a casa, a raíz, non, da que estamos falando, dábame moitísima ansiedade estar aí. Había algo que non estaba, digamos, ben, non? Entón, en torno á pandemia, eu tiven a nivel persoal tamén pois estas crises, non, de que non sabes ben que che pasa, pero que non estás ben. Entón é cando miras hacia dentro, non, e ves a ver que pasa, non? Entón, nesta viaxe miña hacia o meu interior, non, foi cando surxiu o de facela curta, porque estaba moi conectado o de ir hacia dentro con volver á casa onde nacera. E había unha necesidade de atopar respostas, de sanar de alguna maneira, non? Entón sabía que pasaba por estar nesa casa, porque aí é onde se me disparaba todo, aí onde estaba o núcleo. E, de alguna maneira, a cámara axudoume a volver. Entón, collen unha cámara e realmente o obxectivo era por que aquí teño máis ansiedade, era facer as paces ou reconciliarme non con ese lugar, con recordos asociados a ese lugar, con cousas que pasaran aí. Entón sabía que de alguna maneira pasaba por volver a casa, compartir ali tempo con miña nai e con miña avoa, e ver que pasaba e ver tamén como me sentía, non? A cámara axudoume a estar ali, o sea, moitas veces ten esa maxia o cine, non? De que actúa, neste caso, como catalizador de incluso de conversas que nunca se deran, ou polo menos nunca se deran desa maneira. Entón foi algo como moi revelador para mí, moi sanador, e por primeira vez tiven a necesidade de compartir esa historia, porque me parecía que era algo que lle podería pasar a moita máis xente, non? Esa digamos, porque era reconciliarte coa raíz, coas orixes, coa familia, de alguna maneira, con cousas que pasaran na familia. E así foi a orixe. Como foi poñer a tua nai e a tua avoa no centro deste relato? Bueno, o mellor que puiden facer foi maxia. Primeiro porque eu tampouco sabía, claro, miña nai nunca estivera diante dunha cámara, entón cando lle dixen, mira, mamá, necesito filmar, voute filmar a ti. Entón non sei, claro, como é por isto, non? E quero saber por que estou aquí mal, non? Entón díxome o que necesites, que só tive moita sorte de que ela se puxera ao servizo sin ningún tipo de traba ou de límite, non? De alguna maneira. E miña nai estaba como se non existira cámara, entón eso foi un regalo, o sea, porque miña nai é a esencia da curta, non? Miña avoa estaba empezando xa a ter demencia, entón ela tamén, en plan, que iras tamén, todo estaba ben, entón foi maxa, porque era estar con elas, simplemente o que tiña que facer era poñer a cámara, intentaba non que o seu día a día non se vira manipulado de ninguna maneira, senón filmaba o que elas facían, natural, sí. Todo natural, poñía a cámara e a veces sí que tiña necesidade ou de preguntar algo ou de, porque ao final eu tiña un obxectivo, non, que nacía de dentro. E así foi, e foi maravilloso porque claro, pasaban cousas no momento que a mí me emocionaban e que había moita verdade, porque eu quería ser tamén honesta, e por iso tampouco metín un equipo, senón que fun eu só coa cámara, e foi como moi especial, moi bonito. Sei que o que che vou a preguntar agora pode ser
certamente difícil de contestar, pero que foi máis doado? Dirixir ou expoñerte emocionalmente? Ninguna das dúas cousas foron doadas. Había algo de... É curioso, porque como eu estaba acostumada a estar diante da cámara parece que estás máis exposta, non? A nivel emocional. Quero dicir, como actriz, tens que ser vulnerable, se non vale, se non estás facendo trampas, non? Tens que poñer iso, tens que deixarte ver, non? Deixar ver esa vulnerabilidade e todo o que pasa por dentro. Claro, que me pasaba aquí? Como estaba detrás da cámara, a min daba má sensación de cair, estaba máis, digamos, máis ocuberto, non? Aquí, como aquí as que están expostas, sí. Pero non, é que detrás da cámara podes estar igual ou máis exposta, pero eu non era consciente, entón, como era a primeira vez tamén que dirixía, eu estaba moi pendente de onde colocaba a cámara, sí. Intentaba se a luz por aquí, cas poucas nocións que tiña eu de foto, de todo, porque claro, era a primeira vez que manexaba unha cámara. Entón estaba como pendente de, en plan, que me parecía que estaba bonito o plano, ou que miña nai saía guapa, ou estaba pendente diso e despois simplemente de estar aí, non? De estar. Entón, non me daba conta, creo que non fun consciente durante o proceso de todo que eu me estaba expoñendo estando detrás. E hai momentos, porque claro, eu sei que falaba, entón hai momentos incluso nos que a voz está emocionada porque hai momentos nos que mellor me poñía a chorar por unha conversa en concreto con miña nai. Claro, eu poñame a chorar e a miña voz estaba... E despois todo, de alguna maneira, moitas cousas das que falaba a miña nai tiñan que ver comigo, entón de alguna maneira estaba me expoñendo. Entón, que máis doado? Non sei, creo que neste caso foi a nivel emocional, pero porque creo que non fun tan consciente de que realmente a curta tamén tiña moito de min, non? A pesar de que estou retratando a miña nai e a miña avoa, estou me retratando a min a través delas, de alguma maneira. Entón, creo que esa inconsciencia foi positiva e foi a favor neste caso do proceso. Xa con a certa bagaxe, a ampla bagaxe coa que contas, para que serve o arte nun mundo tan acelerado? Pois penso que a arte que é imprescindible neste mundo tan acelerado, porque sirve para moitas cousas. Primeiro, para coñecernos, porque a través do arte, a través de expresar, non de algunha maneira, seas como actriz, como director, como diré de foto, como, bueno, como músico, non? Como bailarín, expresar e compartir, non? Moitas cousas que ti tes, non? Co mundo. Entón, serve para coñecerte a ti e para coñecer tamén o mundo a outras persoas, a vida, e para tamén un pouco pararse e reflexionar de quen somos, de que vimos, de por que estamos aquí, non? Porque neste mundo con tanto estímulo, que vai todo tan rápido, que pasamos moitas veces por riba das cousas sen realmente desfrutalas ou sentilas, non? Porque vamos, pois penso que a arte é unha ferramenta precisamente para volver a conectar, non, con todo, non, con nós e tamén coa terra, coa raíz, coa natureza, non? Estamos moi desconectados tamén da natureza. A natureza danos tamén moita calma e moita serenidade e moito estar, non, no centro. Entón, creo que sen arte, non sei, creo que esta vida non sería boa. Creo que é necesaria. Se puidese sentarte un intre agora, a Carmen de agora, con esa Carmen de nena que tiña unha vida moi larga por diante, moi longa, que poderías decirlle? Que ensinanza lle poderías ter dado para que ela puidera utilizala como certa folla de ruta para a súa incipiente vida? Pois diríalle, bueno, primeiro diríalle grazas, non, a esa nena por ser como é, tal cal é, porque tal cal é perfecta, non? E diríalle que confiase. Creo que se lle tivera que dicir unha palabra, diríalle confía en ti, confía no teu instinto, na tua intuición, disfruta das pequenas cousas que creo que son as máis importantes, non, nesta vida, os pequenos detalles do día a día,
as relacións, non, cos amigos, coa familia, o amor en todos os seus vertientes. Sí, que confiara, que disfrutara e que ela mesma tal calé, que é perfecta. Pareceme moi bonito como plantexas, non? Ese crecemento persoal, ese crecemento profesional e sobre todo a claridade coa que expresas os sentimentos, non? Que son moi enriquecedores e que axudan moito a descubrir a unha persoa como a ti e que, bueno, que estamos moi agradecidos de que hoxe estes con nós e que vamos a rematar con unha última cuestión que despois de haber contado unha historia tan íntima como é a de Pura, na que expós a túa vida familiar e que exposte a ti misma, non? De como eres e como sintes, que parte de Carmen Méndez é a que nos queda por descubrir? Hai moitas, quedamos moitas partes. Sí que estou pensando en algún proxecto máis como directora, no que probablemente descubrades outras partes de min, tamén porque ten tamén que ver comigo, non? E creo que queda moito ainda por descubrir, claro. Sempre queda moito por descubrir, porque incluso a nos mesmos moitas veces quedanos moito por descubrir, así que despois sí, non vou dicir nada máis que iso, vou facerme así un poquinho a misteriosa, vou dicir que queda moito por descubrir de Carmen Méndez e que oxalá que bueno, que nos vindeiros proxectos pues vaya dando pinceladas máis sobre min. Un placer terte con nos, Carmen. Igual, foi un placer, disfrutei moito, grazas.